A Asociación Cultural O Castro de Baión organizará a segunda mostra de oficios, costumes e xogos populares. O programa presenta unha serie de actividades para rememorar a época dos anos 60 e 70. Dende o ano pasado a este ano, pois xa dou un salto, pero eu creo que se vai consolidar e que, dende logo, aquí na zona, no Salnés, eu casi podo decir que ao mellor na provincia vai ser unha mostra de referencia nesto. Todo aglutinado nestes 2 días e perfectamente relacionado. Por aquí non teño constancia de que o haxe. Ademais dos oficios, tradicións, xogos e exposicións, tamén haberá unha carpa gastronómica con produtos típicos. O evento completarase con actuacións de teatro, pandereteiras, grupos musicais e a novidade deste ano, unha noite meiga. Este ano tamén, despois de todas as actividades, o sábado, ás 12 da noite, imos ter unha escenificación de noite meiga, de cosas de antes, a queimada, con Pepa Loba, a Santa Compaña, etcétera, etcétera. Aproveitando a mostra, a asociación tamén organizará o sábado o 29º encontro de maiores no que participarán máis de 500 persoas. Pretendemos facelo coincidir co sábado con esta mostra porque, consideramos que os maiores poden rememorar, e seguro que lle vai gustar, que se atopará moi satisfeitos rememorando esta época, é dicir, os anos 60 e 70. Os actos terán lugar no campo da Igrexa de Baión e a inauguración terá lugar o sábado ás 13 horas.